Cando un escribe desde o íntimo, escribe co corazón, escribe de maneira auténtica e non de maneira artificial ou impostada, pois o que ama de maneira profunda está sempre. Vilarmao ten un lugar central na miña poesía porque ten un lugar central en min. A pequena aldea na que eu nacín, na que me criei, e polo tanto é o horizonte desde o que contemplo o mundo. Creo que non podemos ser universais sen amor ao local, non? Sen amor á microhistoria, ao espazo diminuto que nos viu nacer, pero desde o que en efecto contemplamos o universo. Estes recoñecementos, digamos, a nivel estatal, por suposto o que fan é visibilizar unha obra en concreto, neste caso unha obra individual, a miña, pero claro, hai outra dimensión que trascende o individuo, non? E que vai cara ao colectivo. Iso é o que máis me gustou de todo de recibir o premio, non? Que no fondo foi sentido e vivido como un premio case comunal, un premio á pequena tribo, non? Da que saen esas palabras. Pero tamén eu creo que no sistema literario galego foi vivido desa maneira, porque non deixa de ser, claro, un recoñecemento a unha literatura e a lingua na que está escrito ese poemario e, sobre todo, sentido e vivido, non? Polo tanto, ese recoñecemento por parte do Estado revela unha certa apertura, polo menos, dos membros dese xurado concreto que decidiron ler con outros ollos, cunha maior apertura, non? A literatura de outras zonas do Estado que temos a nosa propia cultura e a nosa propia lingua. Botei man da poesía para poder, nalgún caso, soportar a dor e noutros casos para celebrar o amor. Esa confluencia deses dous momentos, non? Do nacemento dunha nena e da morte, non? Dun pai, realmente constitúen unha enorme metáfora doutra cousa, non? E é o ciclo da existencia, non? A existencia como un eterno retorno imparable que está constituído pola vida, pero tamén pola morte, non? E, polo tanto, é unha lección humana, é dicir, que temos que aceptar tamén a morte como formando parte desa existencia e que a desaparición dunha materia individual que é unha persoa só implica iso, a desaparición dunha materia individual, pero que de algún xeito todos temos continuidade no resto da materia e tamén no recordo das persoas que nos sobreviven e que de alguna maneira, no fondo, non marchamos nunca, non? Polo tanto, ese libro, a pesar de que nela hai moita dor, claro, hai unha experiencia dura de vida, acaba sendo unha celebración da existencia, acaba sendo unha celebración do amor e unha celebración, pois, da vida. Traizoar o menos posible a musicalidade do texto ou sabelo trasladar á música do idioma que o acolle, non? Do idioma que está a ser traducido. Claro, é un exercicio dunha extraordinaria dificultade que eu non me atrevía a acometer e por iso deixei en mans sabias e expertas. O libro está a ser traducido neste momento tamén ao inglés e ao alemán. De feito, pois é unha experiencia moi fermosa, ese diálogo cos tradutores e coas tradutoras, porque, en efecto, é como unha viaxe. Esa é unha das grandes funcións da poesía, precisamente, a de abrir mundos, non? Así como eu podo gozar da poesía urbana, non? Dun autor que escribe nunha grande cidade, non? Como Nova York ou París,
pois pareceme moi fermoso que haxe esa conexión profunda, porque a fin de contas a poesía trascende, non? E vai ao átomo, non? E o ADN realmente do ser humano. As emocións, máis aló da paisaxe que poidan ter detrás, conéctannos, non? De maneira moi profunda. Entón, iso é un exercicio tamén de beleza, é un exercicio de autenticidade, traspasar, non? Tempos e espazos para chegar a outro ser humano ben distinto a nós en principio. Eu concibo a poesía como unha emanación da propia vida, de maneira que a obra poética é un elemento case especular, é un elemento espello, e é unha maneira tamén, unha canle, digamos, de exteriorizar o que un é verdadeiramente por dentro. Polo tanto, é intimista no sentido de que é unha porta de dentro cara fora, unha maneira de expirse. Eu sempre digo que non hai poesía se non hai música, se non hai ese ritmo profundo e se non hai revelación. E a revelación ven do íntimo, ven do fondo dos nosos soños, dos nosos sentires e dos nosos amores. Non podo escribir desde o que non son. Eu escribo desde o corpo dunha muller, que é o meu, escribo desde a experiencia que iso supón. Porque vir ao mundo cun corpo de muller implica moitas cousas, socialmente, implica unha experiencia moi concreta. Polo tanto, renunciar a iso é renunciar, claro, a unha mirada propia. Eu cheguei á conciencia feminista pois na miña xuventude, non? Sobre todo a partir dos primeiros anos da universidade, fundamentalmente co descubrimento pois de certas obras do feminismo galego, fundamentalmente a través da obra de Carmen Blanco, que foi niso, como en tantas outras cousas para min, unha mestra, é unha nai simbólica. As autoras galegas temos o enorme pouso de ter como nai das letras unha figura feminina, non? Como é Rosalía de Castro. Eu creo que isto marca o devir dunha literatura, en este caso, por suposto, a das escritoras galegas. Rosalía fala desde a experiencia dunha muller na Galicia do seu tempo, é dicir, que non renuncia ao que é, non? E ademais faino dunha maneira moi explícita e claramente feminista. Eu desde nena mirei o mundo así, e mireino con eses ollos, non? Da sensibilidade, eu creo que extrema, non? De feito, eu recordo, sendo moi nena, poñer a miña man nas pedras das paredes de algún carreiro, porque me parecía que naquela pedra, ao mellor, algunha persoa da aldea ou algún antepasado meu puxeran algún día, hai séculos, a súa man ali, e que de algún xeito se estaba acariñando máis aló do tempo. Moi fascinada tamén coa natureza, que é algo que herdei, eu creo que por vía materna, sen dúbida ninguna. E o que herdei tamén por vía materna foi a fascinación polo ritmo poético. Cando eu era moi nena, ainda non ia á escola, este é o meu primeiro contacto coa poesía, entendida como xénero literario. Miña nai recitábame ás veces, ou recitaba para ela, pero eu escoitaba, claro, recitaba romances tradicionais, non? Aqueles romances de a mar, a mar. Eu recordo pedirlle de maneira insistente que mos volvera a dicir, que me volvera a dicir aquilo, porque eu non sabía nin que aquilo era poesía, nin que eran poemas, nin nada. E ese foi o meu primeiro contacto, e eu creo que aquela musicalidade daquel romanceiro tradicional quedou moi dentro. Como quedou moi dentro despois, é unha cousa curiosa, as lecturas na misa. Naqueles salmos e naquelas lecturas hai un ritmo poético moi profundo tamén, non? E incluso nas propias oracións, non? Cristiás hai metáforas extraordinarias, non? No credo, aquilo de Dios, luz de luz, non? Parécese a poética do silencio de José Ángel Valente, por exemplo. Eu creo que aquela experiencia continuada durante moitos anos, porque eu creo que lin na misa ata os 17 anos, ata que cheguei ao ateísmo, non? Creo que aquel ritmo tamén está aí de fondo. E o gusto, incluso,
pola palabra dita, pola oralidade, pola transmisión e polo recitado, claro. Ademais, non hai público máis exixente que as vellas da parroquia. Eu tamén escribo textos en prosa, pero neses textos en prosa hai moita poesía. Eu concibo a poesía como unha maneira de mirar o mundo, e como un xeito de estar nel. Que logo esa sensibilidade se vehicule dun xeito ou doutro, quizáis é incluso unha cuestión secundaria. De xeito que eu moitas veces digo que creo, sinceramente, que hai persoas que son verdadeiros ou verdadeiras poetas que ao mellor nunca na vida escribirán un poema, pero que no seu día a día e na súa acción cotiá se comportan cun activismo emocional tal que verdadeiramente melloran o mundo, e iso é a poesía.